E somos conscientes de que a maioría das persoas maiores desexan embellecer no seu fogar, rodeados dos seus. E por iso, lles anuncio tamén que a partir do ano que ven, Galicia se converterá na comunidade con máis apoio para que as persoas maiores sexan atendidas na súa casa a través dun bono asistencial. Todas as persoas con dependencia e que sexan coidadas por un familiar no seu domicilio tendan dereito unha súda de 5.000 euros o ano para favorecer estes coidado. E como, e como somos conscientes de que hai situacións nas que inviable, por as razóns que sexa, recibir atencións na propia casa, todas as persoas dependentes que conten cun bono para ir a unha residencia a súa elección recibirán un complemento adicional de 1.200 euros o ano. Este plus... Aplausos. Complemento complemento independente das axudas que xa estén recibindo e que de media vai supoñer un incremento dun 30%.